Ola a todos, son Alba e hoxe vou a falar dun libro que personalmente gustoume moito que se chama Todos somos de Marcos Calveiro. Trata sobre unha rapaza que desapareceu mentras ia comprar gominolas. Os seus pais estaban divorciados e ela levábase moi ben con un neno que vivía na mesma praza que ela, que se chamaba Antón, e seus pais tamén rifaban moito. A policía non tiña ningunha hipótese e hasta ali desprazouse a inspectora Lina, que intentou facer o seu traballo o mellor posible. Os medios de comunicación estaban doentes, xa que o único que lle preocupaba a eles era aumentar a súa audiencia, montando polémicas, discursos e inventando cousas. Lina xa tratara outra desaparición dun rapaz que era seu alumno, que se parecía moitísimo a Antón. Entonces Lina colleulle un cariño especial a Antón neses días que tuvo na praza de Bichoca. Lina decidiu marchar da praza de Bichoca para sempre e non volver máis. Marcos Sánchez Calveiro naceu en Vilagarcía de Arousa o 13 de outubro de 1968 e agora mesmo ten 50 anos. É un escritor, abogado e hostaleiro galego. Os xéneros da súa escritura son as novelas e a poesía. Os seus libros máis coñecidos son Festina Lente e Fontán. Era neto de feirantes e taberneiros e agora mesmo reside coa súa parella e os seus 2 fillos en Vigo, onde traballa como abogado. Ao comezo, publicou relatos no eido da literatura infantil e juvenil. Tamén escribiu poesía. A primeira obra foi Festina Lente en 2008. Este libro é moi fácil de ler, xa que te engancha moi rápido porque queres saber o paradoiro da rapaza. O meu persoaxe favorito é Lina, xa que non se dá por vencida hasta o final, pero que sempre dá o mellor dela. Este libro gustoume moitísimo porque é unha historia triste, pero narra unha realidade que acontece agora mesmo. Unha desaparición dun neno, o sofrimento dos pais, non saber nada a policía, os medios que se meten en todo, pois está moi guai. Recomendo-vos un mogollón que o leades, que sepades o final, porque aínda non sabedes se a encontraron ou non.